Comeza o partido entre o Ajax e o Paris Saint-Germain. Hoy oportunidad de Procos. Pero movimiento rematala, ¿no? Cuando falábamos antes de ADN que buscan los equipos, perfil Barça, perfil Madrid, perfil Ajax. Sí, este un dianteiro. Van Basten antes, Nazquelos Tempo, Dolder ahora. Un xogador de Europa League con xogadores de 18 años en su equipo. Por ejemplo, Fillo Cloyes, claro. Equipos, traspasos multimillonarios. Que si oyamos o concepto de fútbol, quizás, ahí cuando van a presionar. O Ajax faino moi ben, agora intentou salir ben o mate, é sempre evidente, non opción a nada. Ata o momento o equipo que máis sensación de superioridade está dando en todo o torneo, Ajax estaba sobrado. Intratable. Estaba sobrado. Despois o seguinte partido foi o Español, máis en de que o gran favorito dende que chegaron. É que ven. Aguanta Roni, xoga en curto con Zaire, o envío, está máis cómodo Paris Saint-Germain. Pudo aproveitar esa circunstancia Roni. Campeonato que busca desde o primeiro partido, torneo que aínda non ten Arousa Fútbol 7.